Alameda de Ribadavia acolle a 61 edición da Feira do Viño do Ribeiro. Aínda que pasada por auga, como poden ver, son moitos os que se animaron a desfrutar desta xornada inaugural. Son 36 as bodegas e colleiteiros que aproveitan esta feira como escaparate para amosar as súas mellores colleitas. Animamosvos a que non vos perdades as imaxes que temos para vos. Esta feira non para, igual que a 4 anos un virus non puido connosco, esta choiva tampouco. Se no abrente deste día poideramos voar sobre a nosa terra e percorrela en todas as direccións, asistiríamos a maravilla dunha mañán única. Pero hai casi 7 anos asumín a presidencia do Consello Regulador cun sí cheo de forza e ilusión a un proxecto baseado en 4 ideas fundamentais: traballo, compromiso, ética e responsabilidade. Ademais, para unha persoa que me dou escoitando a palabra Ribeiro, ese sí supoñía un valor engadido sentimental, a sensación de citarse coa súa propia historia. Hoxe, coa perspectiva que me outorgan o tempo e a experiencia, sei que dirixir unha gran entidade como a Ribeiro trae canda sí un prezo. O prezo de ter que tomar decisións, ás veces, complicadas. Pero dirixir consiste niso, en diagnosticar, en analizar e en tomar decisións. En poucas verbas e aplicado á vida social, consiste en buscar solucións reais aos problemas co gallo de mellorar, sobre todo, a vida das persoas. O gallá o teñamos conseguido. Son escollas necesarias para sair das encrucilladas que batuxan un camiño que é obrigado percorrer. E cando a vontade individual non chega, precisas quen te axude. Por iso doulle as gracias ao equipo humano do Consello Regulador e os vogais que me acompañaron nesta travesía. Grazas polo voso traballo, grazas polo voso compromiso, grazas por me dar a confianza e os azos precisos nos momentos de desacougo. Foi unha honra traballar con vosco durante estes case 7 anos. Amigos, principiei coas verbas do Alba de Gloria de Castelao, porque debullan tanto un anceio moitas veces soñado como unha realidade felizmente materializada. Hoxe temos un novo Ribeiro, alborexou, por fin, unha nova esperanza para esta enocomarca. Nestes anos, desenvolvemos un proxecto centrado no Consello Regulador como entidade que representa moito máis que viño. Representa esa comunidade da que falo sempre, esa comunidade imaginada na que viticultores, adegueiros, prescriptores e consumidores conformamos un grupo humano onde non nos coñecemos todos persoalmente, pero estamos vencellados por unha linguaxe común, un viño con historia, con tradición, con características diferenciais, por suposto, en resumen, con personalidade e con caste. Representa tamén o motor económico dun territorio. En isto sempre fomos conscientes de que as nosas decisións atinxían a vida das persoas, xa que falamos de empresas, de capitais, de familias, de empregos, en suma, de ilusións de vida. Por iso apostamos pola responsabilidade dunha reforma prudente que asegurase a nosa conservación como entidade, a estabilidade económica e social, a racionalización dos gastos e o uso eficiente dos recursos. Colocamos o Ribeiro outra vez na rampa da excelencia, cunha sede á altura da súa historia. Moitas gracias, conselleiro. Cos maiores orzamentos en promoción, coa acreditación pola ENAC e, ao mesmo tempo, encetamos o proceso da súa descuberta como destino turístico de calidade e desestacionalizado. E como corolario desta concepción fundacional, fomos quen de abrir camiños para o Ribeiro, camiños a nivel estatal e internacional, camiños de presente, mais tamén, sobre todo, camiños de futuro. Pero o Ribeiro representa tamén historia, sobre todo historia. Séculos de viño nos contemplan. Somos a denominación de orixe máis antigua de Galicia e unha das 19 primeiras de España. Representamos esa denominación que máis se asemella a nosa terra. Somos a verdadeira esencia galega. Polo tanto, comunidade, motor económico e historia son 3 grandes palabras que nos obrigaron moralmente a conservar a marca Ribeiro tal e como a recibimos dos nosos devanceiros e a traballar arreo para deixarllo a mellorada os que virán tras de nós. O gallá o teñamos conseguido tamén. Amigos, dixen que a vida é un camiño batuxado de encrucilladas e que estas representan intres de reflexión, de análise e de toma de decisións, ás veces moi complicadas. Hai ocasións nas que aquelo que un quere ser debe deixar o camiño expedito o que un debe ser.
Por tal motivo, teño que anunciar que hai unhas horas convoquei un pleno extraordinario para o vindeiro luns no que presentarei a miña dimisión como presidente do Consello Regulador da Denominación de Orixe Protexida Ribeiro. As novas tarefas que asumirei presentan unha incompatibilidade legal con esta presidencia. A partir deste momento traballei por o Ribeiro dende a óptica de Galicia, a Galicia infinda e eterna, esa Galicia dona de seu e orgullosa dos seus. En esa nova viaxe levarei canda min a experiencia, a madureza e unha saca chea de estampas de recordos e de recoñecemento para esta terra máxica. Grazas por todo o vivido, grazas por todo o sentido. E como sempre, onte, hoxe, mañá, sempre Ribeiro, o meu Ribeiro. Bueno, primeira feira do viño do Ribeiro, supoño, para ti. Contanos un pouco como coñeciches esta feira, que é o que esperas encontrar aquí? Bueno, pues mira, estamos aquí en casa de unos amigos y que nos recomendaron venir aquí, nos encanta. Yo no soy el mayor fan del vino, tengo que decirlo, pero este me está encantando, lo tengo que decir, ¿eh? Y nada, pues nada, celebrando vuestro vino, que me encanta. Bueno, veciña de Ribadavia, supoño que non é o primeiro ano que ves a esta feira. Que che parece a feira do viño? Ben, aunque non me gusta o viño, ben. Moi ben. É moi interesante para a comarca e iso é o mellor que poden facer. Así, ensalzar o produto en sí. Bueno, como se presenta esta edición? Que é o que ves, bueno, que é o que máis se gusta desta festa? Bueno, pois eu quisei ver o ambiente, que se enche a vila de xente. Eu quisei ver a todos tan entusiasmados co que venden. Iso é o importante desta festa en sí, o viño. Perfecto, moi ben. Bueno, contanos cantos anos levas participando nesta feira do viño e que che parte este evento? Bueno, levo participando 3 anos. Bueno, non sei, un proxecto que arrancou no 2015, pero bueno, recuperamos os viñedos antigos que eran dos nosos antepasados e compramos unhas pequenas casas en ruínas, fomos recuperando e aí fixemos a bodega. A partir de aí é o terceiro ano que asistimos á Feira do Viño do Ribeiro. Parece un evento que xa ven cunha tradición, de feito é a número 61, donde cada vez estáse profesionalizando máis e cada vez a xente acude cos produtos punteiros que cada ano está elaborando e están sacando. É unha feira para poder visitar, para poder ver as cousas novas que están facendo as bodegas e tamén para poder achegarse a falar cos bodegueiros ou cos propietarios, cos técnicos das bodegas que tamén andan por aquí, por a feira. É un acto, unha feira para poder conocer de primeira man todo aquilo que se está facendo no Ribeiro, diferentes viños elaborados con diferentes variedades, diferentes vinos de diferentes zonas, de diferentes ríos, do Avia, do Arnoia ou do Miño, e iso, bueno, pois é para profesionales e para xente tamén que queira involucrarse na cultura do viño. Estamos falando dunha terra, da terra do Ribeiro, porque o Ribeiro en sí é unha zona geográfica onde se poden cultivar diferentes tipos de variedades que xuntas en sí fan un viño único que é o viño do Ribeiro, e é unha maneira de vivir de cerca todo este territorio, toda esta cultura, todo isto que se está revolucionando, que está en auge ahora na comarca do Ribeiro, non? Nuestra filosofía de elaborar los vinos es un compromiso con la tierra, utilizando las técnicas que hacían nuestros antepasados y poniéndolo ahora con las técnicas modernas de ahora. Todos nuestros vinos la etiquetamos con braille porque creemos que es una obra cívica para que todo el mundo pueda acceder al contenido, a todo lo que la información que pone en la etiqueta, que todo el mundo pueda obtener toda esa información. Benvidos a Ribadavia nesta tarde na que nos quiso visitar a Choiva tamén. Este ano parece que a Choiva non quiso perderse esa excelencia do Ribeiro. Eu quero que me permitades que esta primeira parte da miña intervención pois aproveite para, ao fío do que dicía Juan, agradecer, Juan, o traballo feito ao fronte da denominación de orixe ao longo destos anos. Dende logo, o Ribeiro é unha tarefa colectiva, unha tarefa que construímos todos día a día, pero unha dirección correcta, o saber levar o timón cara a un obxectivo, que o obxectivo sempre é a excelencia, pois é unha boa maneira de poder acadar o que se busca. Polo tanto, Juan, moitísimas grazas por tantos anos de dedicación ao noso Ribeiro, a Ribadavia e a nosa comarca.
Ben, amigos, pois a verdade é que levantamos agora o pano dunha 61 edición da Feira do Viño do Ribeiro. Van 61 anos alá xa desde aqueles pioneiros decidiran poñer en marcha unha feira para exaltar o mellor que temos na nosa terra, que é o Ribeiro, o noso produto estrela, o noso viño, en definitiva, a nosa vida. Aquelo a que todas as persoas do noso entorno dedican a meirande parte dos seus días, dos seus anelos, dos seus desvelos, para conseguir a excelencia dese produto que se introduce dentro dunha botella e que todos podemos gozar e cando tomamos unha copiña de Ribeiro probar unha parte tamén da nosa idiosincrasia e da nosa identidade. A verdade é que, como dicía Juan na súa intervención, o Ribeiro é historia, Ribadavia é historia e a nosa comarca é historia e demóstrano ese 61 anos de historia desta feira do Viño do Ribeiro, pero demóstrao tamén esa historia milenaria que se esconde detrás das pedras da nosa vila, esa historia milenaria que se esconde detrás tamén de cada unha das cepas do Ribeiro que hoxe dan o froito deses excelentes viños que temos e que teremos a ocasión de degustar, unha historia que tamén se escribe e se construe de xeito colectivo, porque todas as grandes empresas son sempre o resultado dunha tarefa e dun esforzo colectivo. Por iso, que mellor que ter esta celebración, esta feira do Viño do Ribeiro, para exaltar e valorar e cantar aos catro ventos as excelencias dese produto que amosa o mellor de nós e que amosa o mellor da nosa terra. A verdade é que eu estou tremendamente honrado de poder estar hoxe aquí dirixíndome a todos e todas vós. É a primeira vez que podo facelo como alcalde desta fermosa vila e a verdade é que quero trasladar o compromiso que dende o Concello temos tamén por defender e traballar a prol da excelencia do noso viño como recurso fundamental para o desenvolvemento económico da nosa comarca. Dende o Concello de Ribadavia temos claro que o viño ten que xogar un papel fundamental a hora de desenvolver o plan de actuación de dinamización do noso casco histórico. Temos claro que o viño ten que xogar un papel fundamental a hora de converter a Ribadavia nun lugar icónico e un destino icónico en todo o que ten que ver co enoturismo e co termalismo. E temos claro tamén que o viño ten que xogar un papel fundamental, como así o fai, na economía de todos os fogares da nosa comarca. Por iso, dende as institucións, e quero aproveitar tamén a posibilidade de dirixirme hoxe a vos, para dicirvos que dende as institucións temos que apostar, e sei que así se fai, porque, como dicía antes, isto é unha tarefa e un esforzo colectivo, e unha parte importante do resultado desa excelencia que teñen os nosos viños hoxe está tamén detrás non só do traballo de todas e todos os viticultores, viticultoras, adegueiros e colleiteiros e todas as persoas que conforman o universo do viño, sino que está tamén detrás do esforzo das institucións que contribúen a que o noso esforzo, o noso traballo cristalice na excelencia que temos nos nosos viños. Polo tanto, eu creo que temos que ser conscientes, e con isto vou ir xa rematando, da importancia que ten para nós ese esforzo colectivo, da importancia que ten traballar xuntos, man con man, para conseguir non só a excelencia do Ribeiro, sino tamén a excelencia do noso concello, da nosa comarca e da nosa terra. A verdade é que o traballo conxunto e o esforzo colectivo, ademais, ten algo moi importante, que é a recompensa. Todos saben moito mellor e a recompensa é moito mellor cando a meta que alcanzamos xuntos. Polo tanto, eu quero facer hoxe unha chamada dende este atril a toda a comarca do Ribeiro, a todo o Concello de Ribadavia, a todo o mundo do viño da denominación de orixe Ribeiro e as institucións, a que continuemos traballando man con man, que sigamos tendo claro cal é o noso obxectivo, que o noso obxectivo é acadar a excelencia. Unha excelencia que se esconde dentro do esforzo de todos e cada un de nós. A verdade é que eu quero tamén sinalar que dende o Concello de Ribadavia faremos todo o posible por apoiar os nosos viticultores e viticultoras, por apoiar ao noso sector productivo do viño e por ter claro que tendo un sector forte, Ribadavia medra. Temos que ter claro tamén, e con isto sí que xa quero rematar, que vamos a facer unha aposta moi forte nos vindeiros anos por darlle o esplendor enoturístico á nosa vila e á nosa comarca. E nese sentido estamos a traballar xa na elaboración dunha estrategia de dinamización turística na que o viño vai a ocupar un papel fundamental. Polo tanto, como dicía antes, e xa con isto remato, quero pedirvos ese esforzo, pedirvos esa colaboración e dicirvos que para min é unha honra
pero a verdade é que o que máis me honra non é o feito de estar hoxe aquí dirixíndome a vos e poder pedirvos ese esforzo e esa colaboración común, sino que o que verdadeiramente me honra é ser un fillo máis desta terra que ten a posibilidade de aportar o mellor de sí, o seu traballo diario, para que todos e todas vos me axudedes tamén a conseguir a excelencia que todos perseguimos. Moitísimas grazas, viva o Ribeiro e viva Ribadavia. Bueno, contame como naceu a vosa bodega, como a creaches? Bueno, esa bodega ven de antigo, nós temos documentación xa do século XVIII. Por exemplo, aquí está esta etiqueta, é unha etiqueta, un documento de compra-venta da nosa familia do século XVIII. Aquí pon sello cuarto, 20 maravedís, año de 1779. E estas son as firmas dos testigos, das testemunhas, e máis do escribano que fixe o documento. Por tanto, ben de antigo, máis logo despois foron pasando de pais a fillos, meus pais eran viticultores, despois eu estou traballando moitos anos fora, decidín regresar fai o 2004 a Beade. Ali facer unha bodeguinha pequena, e ese que? Arco da Bella de Gadeladio. Bueno, podemos falar co fillo, sí? Sí. Vale. Bueno, contanos un pouco como foi pois coller ese relevo xeracional, por que te decidiches a seguir co mundo do viño? Bueno, eu compaxino dúas actividades. Eu tamén me dedico ao tatuaxe, son tatuador desde fai 15 anos e agora estou facéndome un pouco conta da adega. Coa axuda do meu pai, porque cos coñecementos que ten, vamos, xa está o viño bastante ben posicionado. Realmente ele é o poeta, entón é o que domina as verbas. Creo que dense todos por saludados e sobre todo os veciños do Ribeiro. Antes de empezar, quería, lóxicamente, facer unha mención ou un recoñecemento especial expreso ao traballo do presidente do Consello Regulador daqui do Ribeiro, que Juan Manuel Casares, que hoxe se acaba de despedir para dedicarse a unhas novas tarefas. Eu coñezo a Casares, coñezo o seu traballo e verdadeiramente creo que fixo un grandísimo traballo. Teno feito en onde está, pero fixo un grandísimo traballo por o Ribeiro e lle pido, lóxicamente, que agora o ten que facer por Galicia, que non olvide o Ribeiro, que non olvide Ourense, porque é absolutamente esencial loitar por esta terra. Así que, Juan, moita sorte nas túas responsabilidades e sigue traballando por o Ribeiro. Somos moitos a falar e, por lo tanto, moi brevemente, porque aquí podíamos falar de viño e podíamos empezar xa en Estrabón, no siglo II a.C., co cual se podía alargar moito isto, pero non é para nada a intención. A intención é decir que estamos diante dunha das denominacións de orixen máis antiguas de España, concretamente a máis antiga de Galicia, e falar de Ribeiro é falar de viño, e falar de viño é falar dunha comarca onde este recurso é un recurso absolutamente esencial. Pero non vimos a falar de pasado, que tamén non hai que falar. Lóxicamente, hai que falar de pasado porque hai que falar de tradición, hai que falar de historia, hai que falar dos nosos devanceiros, pero o que nos importa, o que realmente temos que facer é falar de presente, falar de futuro. Por lo tanto, estamos nunha feira en donde vimos a exaltar un dos produtos máis importantes, senón un produto máis importante desta comarca, defender a súa identidade, defender o esforzo de produtores e adegueiros e facer que o viño do Ribeiro faga grande esta marca que é a marca Ourense, porque a viticultura supera o labor, a viticultura, toda a cultura alrededor do viño, témola que manteñer e témola que acrecentar. Ourense, sin duda, é unha das provincias vitivinícolas máis importantes de España, porque temos 4 das 5 denominacións de orixen de Galicia e, por lo tanto, poucas ou ningunha provincia en España ten tantas denominacións como nós. Por lo tanto, que nos queda as institucións? Concretamente, neste caso, a Diputación a que represento, pois apoiar, sin dúbida ninguna, este magnífico produto. Apoiar, como decía Juan, e así o fixo il e así o faguemos nós, a internalización deste produto abrindo mercados
moito máis alá das fronteiras habituales, convertindo, en definitiva, aprobando as moitas ventaxas que ten esta comarca. Por exemplo, é sempre unha teima que debemos ter presentes todos. Tomar unha copa do Ribeiro aquí en Ribadavia, no corazón do Ribeiro, no corazón onde se produce este produto, está a pouco máis de 2 horas de Madrid. Isto é algo inusual, algo que nunca tivemos e algo que temos que aproveitar. Como temos que aproveitar, efectivamente, tamén o termalismo que existe en Ourense, que existe señaladamente nesta comarca. Arnoia, Verán, a área termal de Barbantes, Encelle, Cortegada, Laias, Partovia e Presigueiró. En definitiva, estamos no corazón do Ribeiro, estamos no corazón do viño, da auga, e, por lo tanto, tendes un tesouro blanco, un tesouro tinto e un tesouro quente. Esa auga termal que tendes que apoiar. A nós non nos queda máis que desde as administracións facelo, e de xusticia vamos a facelo entre todos, e non nos queda máis que nesta 61 edición decir viva o Ribeiro. Moitas gracias. Creo que veciño de Ribadavia, supoño que viches crecer esta feira, non? Bueno, a feira é unha cousa para nós moi agradable, porque xa levamos 61 edición. E o tema, estamos moi acostumbrados a ela tamén. E que Dios queira que ainda vivan unhas máis tamén. Bueno, e que pensa vostede dos viños do Ribeiro? Que tal están? Eso é unha maravilla. Todos os stands teñen un bo viño. E se non probado, sabredes como é verdade. Agora hemos probado. Muy ¿Vostede ben. que tal? Que está probando agora? Vamos, ¿Vostede que tal? Que está probando agora? está moi bo. O que pasa é que foi pouco que nos puxeron e agora. Bueno, pues ahora tomar outro, Vamos entonces. tomar Hai que outro. seguir probando, que hai Eso. moitos, non? Sí. Perfecto, moi ben. Bueno, pois disfrutad entonces da feira. Moitas gracias por acompañarnos. De acordo. Vale, gracias. Bueno, veciña de Ribadavia, supoño que non é o primeiro ano que ves esta feira. Que che parece a Feira do Viño? Ben, aunque non me gusta o viño, ben. Moi ben. É moi interesante para a comarca, iso é o mellor que poden facer, así, ensalzar o produto en sí. Bueno, como se presenta esta edición? Que é o que ves, bueno, que é o que máis se gusta desta festa? Bueno, pois eu quisei ver o ambiente, que se enche a vila de xente, eu quisei ver a todos tan entusiasmados co que venden, iso é o importante desta festa en sí, o viño. E hoxe, para min, é unha honra comenzar este percorrido na Consellería do Medio Rural nunha festa en honor ao viño do Ribeiro, que é a decana de todas as festas. 61 edición xa non é pouco. Viunos nacer a moitos dos que estamos hoxe aquí, e, polo tanto, pois é un grandísimo placer. Eu quero hoxe comezar dando pois as miñas felicitacións. As miñas felicitacións, en primeiro lugar, a Juan, que durante 7 anos realizou un traballo impecable á fronte desta denominación de orixe, e sabemos que o que se dedica en corpo e alma a un reto, a unha función, vai no a seguir facendo. Estou segura de que ali onde vai levar por bandeira o viño do Ribeiro, e que o vai facer moi ben neste novo camiño que lle toca percorrer. Tamén quero dar os meus parabéns a unha persoa que foi moi importante durante pois case outro tanto tempo á fronte da Consellería do Medio Rural, que me cedeu o testigo para encomendarse a unha nova aventura, que é pois o traballo, o comercio e a emigración, a José González. É para min tamén especial por estar hoxe aquí na terra que te viu nacer. Moitísimas felicitacións por o traballo que fixo á fronte da Consellería do Medio Rural, por todo o traballo que fixo, que é unha consellería complexa, á fronte de todos e cada un dos sectores, pero en especial quero mencionar hoxe o sector vitivinícola, ao que está profundamente vencellado. Deixasme o listón moi alto, José, eu espero responder ás expectativas e seguir traballando en prol, por suposto,
non só do viño, senón do medio rural en xeral. Tamén quero dar os meus parabéns hoxe aquí a todos os viticultores, a todos eses que traballan coas súas maus a terra, que a poñen en valor, que sacan o mellor das súas vides, porque traballan con corazón, e que producen o mellor produto, porque traballan con cabeza. E eses tres elementos son esenciais para o triunfo de calquera traballo, en especial deste. Por un lado, porque sosteñen o noso medio rural, porque axudan a esa recuperación da Galicia rural, pero por outro lado, porque o produto que sale dese esforzo, dese traballo, pois chega ás mellores mesas para compartir os mellores momentos, porque sempre brindamos en familia, brindamos cos amigos e brindamos cunha copa de viño. Entonces, eles tamén están aí presentes en todos os momentos importantes das persoas. E ao final, pois ese cariño co que traballan as súas vides, co que traballan as súas uvas, e co que coidan, pois ese produto final que é o viño, tamén chega aí, non? Ao consumidor. E aí ábrese, como mencionaban antes, pois unha porta que é vender o noso produto, vendelo da mellor xeito posible, porque é un produto excelente e así o debe de pagar o consumidor como un produto excelente. Aí está o valor engadido que ten o traballo, non? Que é recuperalo. Por eso estivo a traballar José todos estes anos e hemos de seguir dende a Consellería traballando firmemente en poñer en valor os nosos produtos, o produto do medio rural, neste caso, pois, o viño, tamén outros produtos que están aquí, porque quen non acompaña cun bon lisquiño ou cun bocado de polvo, pois unha copa de viño, non? E aí tamén, pois, hai que poñer en valor eses produtos que salen do noso medio rural. Aí estamos, en seguir promocionándoo, en seguir facendo chegar canto máis lonxe posible, porque non hai límite máis co que nós nos poñemos. Entonces, eu dende aquí hoxe quero, por suposto, pedirvos un apoio, molo de probar despois, e desexarlle unha longuísima vida ao viño do Ribeiro. Bueno, contanos, cantos anos fai que estás nesta feira do viño do Ribeiro e que che parte esta feira? Este ano é o segundo ano que participamos, anos levamos 7 ou 8 anos como bodega, pero é o segundo ano que participamos na bodega, na feira. Bueno, contanos un pouco, fálanos da túa bodega. É unha bodega pequena, facemos en torno a 40.000 botellas e facemos 6 referencias distintas. Facemos un viño que chamamos Soben, que é o viño de un Teixadura, que é a variedade que máis temos aquí no Ribeiro, e logo facemos un Godello en barrica, facemos un Teixadura sobre Elías que se chama Podito Feo, que é un pouco emblema da bodega porque é o viño máis coñecido que temos, e logo facemos un tinto en barrica, 6 meses en barrica, e 2 viños de finca, un que se fai en ánfora de barro e outro que se fai 11 meses en barrica dunhas fincas que están en Carballeira de Avia. Bueno, contanos, por que é importante para vos estar presentes aquí nesta feira do viño? É un escaparate para nós, aparte de que somos de aquí, nós somos de Ribadavia, aunque temos a bodega en Beade, é un escaparate, pois xente ben, é unha maneira de darnos a ver un pouco. E nós tamén vendemos moito viño aquí nesta zona, entonces por eso nos encanta vir. É cousa de vida neste tipo de intervencións, es comenzar agradecendo a quen tivo a xentileza de invitar a quen fala, a súa xenerosidade. No meu caso, esta obriga non pretende quedar nunha simple mención protocolaria. Moito máis lonxe, teño que insistir na miña gratitude por moitos motivos. Participar na inauguración dunha edición da Feira do Viño, para min, é remontar moito tempo atrás, e lembrar aqueles anos que foron, neste mesmo escenario, parte dunha época feliz da miña vida, da man dos meus pais, os que sigo levando no corazón, como levei sempre, a donde fora que me achegara o meu percorrido profesional, a ledicia de nacer en Ribadavia e vivir nesta terra da que tan orgulloso me sinto. Estar nesta alameda é revivir un capítulo de sentimentos
que fan deste acto un viaxe no tempo marcado pola emoción. Por todas esas sensacións, teño que agradecer co corazón na man a chamada para poder estar aquí esta tarde. Hei de confesar que para min poucos honores pode haber meirandes que rendir homenaxe ao Ribeiro como pretendo facer neste intre. Homenaxe. Penso que non pode ter outro sentido esta breve alocución. O Ribeiro é moito máis que unha comarca. É moito máis que unha denominación de orixe. É moito máis que un viño. Para todos cantos tivemos a sorte de nacer nesta terra, o Ribeiro é, como diría un dos mellores xuristas que conocín na miña vida, unha profunda forma de ser. É todo un regalo do destino. É unha forma de sentir, é unha forma de entender a vida cargada de historia, de exemplo que día a día, gracias ao esforzo constante de tanta xente, foi topando un lugar indiscutible e privilexio que todos temos a obriga de conservar e mellorar de xeneración en xeneración. Moitas veces fixemos repaso da historia do noso viño, mellor dito, das historias do Ribeiro. Como escribiu Xosé Sierra na súa xuntanza de artigos sobre a cultura desta terra, pódese decir que o Ribeiro é un universo en sí mesmo donde se labran os perfiles do tempo. Ao longo dos anos, incluso podemos decir que ao longo dos séculos, o nome do Ribeiro estuvo presente en moitas ocasións que quedaron plasmadas na literatura, na historia, nas cantigas, e foi deste xeito, viaxando polo mundo, abrindo un camiño na fama e conquerindo un xeito de triunfo do que se falou moitas veces. Se repasamos a historia, non hai moitas variacións ao referirse á importancia que tiveron no cultivo do noso viño os frades cistercienses nos mosteiros de San Clodio e de Melón. Do século XII son os primeiros documentos que dan testemuña do importante comercio que impulsaron e das obrigas adquiridas baixo a influencia do cabildo compostelán. Mais as cepas, cando chegaron os frades, hai quen di que xa estaban aí. E aquí comeza a mezclarse o que pode ser a historia co que entra no reino da maxia dos tempos, das leendas. Non faltan códices e tratados que recollen confusas referencias a man dos romanos, incluso dos fenicios, no xurdimento do cultivo das vides nestas terras de misterio. Teñan ou non moito de certo. Non imos esta tarde a preocuparnos por descubrir a verdade histórica. Cando algo entra a formar parte do linaxe das leendas, é que merece ser tratado con admiración por todos os tempos. Non falta quen destaca a importancia dos xudeos no negocio da exportación que se fixo do noso viño até as terras de Flandes e de Inglaterra. Xosé Luís Chao, na súa obra sobre o viño do Ribeiro, afirma tamén que ten documentado que na primeira viaxe que fixo Colón ao Novo Mundo levaba pipotes de Ribeiro. Como é sabido, deron boa conta del moito antes de que berrar en terra. Tamén foi moitas veces comentado que Cervantes escollera esta seña da nosa identidade para dar conta dun milagro, o que viviu o licenciado Vidriera cando deu conta fai 4 séculos do caldo que se custodiaba entre a máis selecta variedade do mundo, nada menos que na mellor bodega da cidade italiana de Génova. Hai uns cantos anos, ouvín así mesmo en Madrid unha historia portentosa, a que afirmaba que na carta do restaurante do pasaxe de primeira clase naquel barco que afundiu en 1912 nas augas de Terranova, figuraban os mellores viños do mundo e por eso contaba aquela historia. Sei que quedan nas bodegas do Titanic unhas mostras de Ribeiro sin abrir.
Son fantásticas historias que colocan o noso viño nunha altura que merece, a de toda unha lenda que se perde na noite dos tempos. Agora ben, hai outras moitas historias que nunca foron contadas. Son as historias da xente calada, que fixo posible con tanta grandeza o milagre que podemos disfrutar cada vez que temos na man unha copa e sentimos e soñamos con ser donos dun curruncho de ledicia. É a esa xente do Ribeiro a que debemos rendir homenaxe. É a esa xente a que quero presumir ante o mundo como exemplo de vida. Os que están, os que se foron, os que virán a seguir ensanchando o noso orgullo de sentirnos como galegos, de pisar estas pedras, estas viñas que levan consigo unha historia de traballo, de ilusión, de sacrificio constante. Esas cepas que levan consigo en silencio o máis auténtico da vida. A brétema do Avia, do Miño, do Arnoia, dibuxan a paisaxe da comarca esteas de masia e misterio que abrazan cada mañán os viñedos do Ribeiro. É como se envolveran o día con agarimo, cubrindo cun manto blanco un auténtico tesouro. Saben así mesmo as cepas que non faltará a visita puntual de quen nos albores do inverno veña a cuidalas como se cuida dos fillos, con agarimo e constancia, repasando cada gavia con calma, cortando os sarmientos dos que nun tempo saíron os froitos que han de volver a saír. Faga frío ou quente o sol, cada labrego cumplirá puntual coa súa cita. Unha vez díxome un vello que parte do seu compromiso tiña como explicación que non sabía vivir sin falar cada día coa súa viña. Non escatiman esforzos, non se priva do cuidado que reclama cada cepa, cada palmo desa terra que recorre cada día ese labrego que tantas veces se esquece do tempo que leva acariciando cada brote, ese socalco do que ten que marchar cando as forzas xa lle din que pasaron moitas horas. Volve a casa e seguramente pensa no traballo que ten que seguir cando a vindeira mañán volva a cubrirse de néboa ese lugar donde crecen pouco a pouco as ilusións das que vive. O silencio das aldeas, cando acai a noite é testigo dese esforzo que quedou entre as gavias e que resurde outro día coa mesma constancia coa que tantas veces ven a visitarnos a Choiva. Así van pasando os meses e van brotando esas follas que ano tras ano volven dispostas a envolver os racimos que teñen o seu destino marcado pola vendima, da que depende tamén o destino de que en todas esas mañáns, todos eses ornais, todas esas néboas, vai deixando un anaco de vida en silencio, convertindo o seu traballo nesa inmensa riqueza que se chama Ribeiro. Houve un tempo en que os culeiros eran a cuna donde baixaban as uvas polos socalcos camiño da prensa e das cubas. Houve un tempo donde ese viño dormía de novo en silencio hasta saír a colleita dos pipotes para deitarse nas tazas e tal vez, ao redor dunha lareira, servir de compaña e de orixe a moitas outras noites nas que tamén se contaban moitas outras historias. Despois de cada un destes ciclos, a roda do tempo volve a xirar e escomeza outro ano, outras néboas, outras chuvias, outra carga de ilusión e de vida. Outro tempo de sol e de esforzo de eses homes e mulleres que sin medo a calquer desafío, sin que se sepa o seu nome,
na novela de Cervantes, nos lagares dos mosteiros ou, quen sabe, nas bodegas daquel barco que afundiu nas augas frías, son os protagonistas indiscutibles de calquer celebración que poidamos festexar, xamás, dende xamais serán anónimos. Fai máis de 60 anos que, gracias a todos eles, para arrancar a primavera, presumimos da Feira do Viño. Moitos dos que pisamos hoxe esta alameda, seguro que pechando os ollos, sentiremos que de novo alguén nos leva da man como cando fomos nenos. A toda esa xente que en cada anaco de terra deixou un anaco de vida, debémoslle todas estas historias que se contaron e nas que xamais aparecían como protagonistas. A toda esa xente de cada concello, de cada bodega, de cada parroquia, de cada cruceiro dos nosos camiños, temos que dedicarlles hoxe e sempre os mellores brindis. Foron capaces ao longo do tempo de conquerir moito máis que dar a coñecer unha comarca e un viño. Transformaron o Ribeiro nunha enseña sin fronteiras que chega desde o cume dun mosteiro, nada menos que até o fondo do mar. Como non imos a sentirnos orgullosos de pertenecer ao Ribeiro? Non pode haber honra maior que a que nos deu toda esa xente que entregou o mellor de si mesma para cuidar desta terra e convertila no paraíso que temos. As corredoiras de Arnoia, de Beade, Carballeda, Castrelo, Cenge, Cortegada, Leiro, Ribadavia, Punsín e as parroquias que se suman na colleita do viño foron, xa hai moitos anos, o refuxio que escolleu a Treixadura, o Torrontés, a Loureira, o Caíño, sin esquecer o Brencellao e o Sousón. Sendo o mundo en que vivimos tan grande na súa extensión, estas uvas decidiron que non podían atopar outra terra máis fermosa onde botar as raíces. Seguindo a lección que nos dan e rendindo a si mesmo homenaxe a tantas mans que as cultivaron, temos que berrar con todo orgullo que non podemos tampouco atopar outra terra mellor que levar no corazón. É por ello, por eso, de xusticia, que todos digamos con orgullo: viva sempre o Ribeiro, viva sempre a Feira do Viño. Bueno, Eduardo, un tradicional da Feira do Viño, que tal, como se presenta este ano? Pois de momento hai bastante xente para o día así chuvioso que tuvemos, porque dixen hoxe viernes con este mal tempo, non sei se se acercará moita xente, pero sí que empeza a haber ambiente. Bueno, sabemos que eso é unha das bodegas máis importantes deste territorio. Por que é importante para vos estar presentes nesta feira? Porque é o mellor sitio para que a xente poda coñecer os viños, sabes? Que teña a posibilidade de probar os viños e máis de falar cos adegueiros, coñecer como se fai o viño, como se coidan as cepas. É un bo momento, é unha boa oportunidade para acercarse ao produto e ao produtor. E bueno, en que traballa agora mesmo Eduardo Bravo? Como está agora mesmo a vosa bodega? Pois a bodega ben, é máis problema as viñas con esta chuvia este tempo, pero bueno, haxe dar sulfato cando escampa. Bueno, alcalde de Leiro, un ano máis apoiando a Feira do Viño e tamén dun concello pois con moitos viticultores, non? Sí, apoiar a Feira do Viño é apoiar a nosa xente, apoiar ao noso concello e apoiar a comarca que é o viño do Ribeiro é o referente de toda a nosa zona de produción. Bueno, como se presenta esta feira? Sabemos que con choiva, pero aínda así, como se presenta este ano? A verdade é que este ano, a pesar do mal día que está, a verdade é que hai moita xente, pero bueno, veremos como ven mañán. Dicen que mellora un pouco o tempo, a ver se é certo, porque realmente
Uxe a tarde non acompañou e, sin embargo, hai moita xente, bueno, señal de que o Ribeiro ten tirón. Pois é a primeira vez, sempre hai unha primeira para todo. Moi ben, estou aquí con a adega do Rexurdir. Ten uns viños excepcionales, a festa parece extraordinaria, a mágoa é o día que está un poquinho cativo, pero moi ben, moi ben, moi ben. Bueno, cales son un pouco as expectativas? Ti como coñeciches esta feira? Pois, de casualidade. Hoxe, a través de Carlos, viemos a comer aquí. El ten unha adega desde hai 12 anos aquí no Ribeiro, non, Carlos? Pareceme que é algo que ten moito futuro, que é unha zona que leva máis de 1000 anos convivindo no ámbito vitícola, e creo que hai que poñelo máis en valor. Bueno, supoño que xa sodes uns tradicionais desta Feira do Viño. Contanos, que vos parece esta feira pois como promoción dos vosos viños e de outros compañeiros tamén do Ribeiro? Pois, como ben dices, levamos a moitos anos apoiando a feira, realmente uns días moi especiales para todos os que, sobre todo os que nacemos tamén na propia capital do Ribeiro, non? Entonces é un momento moi emocionante, sacamos as añadas novas que están recién embotelladas, entonces se xuntan moitos factores para estar moi felices nesta feira. Bueno, en que momento se atopa agora mesmo o Casal de Armán? Bueno, pois como falábamos, ahora mesmo estamos presentando as novas añadas, tamén algunha línea especial que traemos pois para que a xente aprobe, conocen máis ben digamos a marca comercial da casa, pero tamén aproveitamos para traer novidades, non? E despois, pois nada, nun momento moi bo, como todos os viños galegos, creemos que xa non só en Galicia, sino fora de Galicia, estánse a descubrir a potencialidade que ten todos os viños blancos galegos, especialmente no Ribeiro, que penso que é a zona máis equilibrada de toda Galicia para facer viños blancos. Bueno, primeiro ano nesta Feira do Viño, fálanos un pouco como naceu a tua bodega, fálanos o teu proxecto. A adega naceu cando eu tiña 3 anos. Bueno, eu sempre digo que a adega naceu no 1919, que é o día onde nace o señor canteiro, o canteiro que se enamorou do casal. Sendo canteiro, enamorouse tanto da casa na que vivimos agora, na que está feita a adega, que tuvemos que empezar aí. Entonces, eu sempre digo que a adega nace no 19 porque é il quen orixina todo isto, e sobre todo porque incluso eu creo que nin se imaginaba que iba a dar en tanta cousa, non? Para nós é un orgullo empezar este ano, claro. Bueno, e precisamente este primeiro ano, por que é importante para vos estar hoxe aquí? Pois porque é un soño feito realidade. Desde que eu tiña 3 anos andaba con meu avó nas viñas quitando os netos e quitando os chupor das cepas. Eso foi enredando hasta que de repente me vexo con unha magnitude de cepas que chega un momento que xa non dar feito para traballar, non? Dende aquí a nosa noraboa e moita sorte esta fin de semana. Bueno, moitísimas grazas por darnos a oportunidade de darnos a conocer noutros lados que non sexa aquí, na vila de Ribadavia. Moitas grazas.